Bueno, boa tarde a todos e a todas. Vamos a empezar o pleno ordinario deste mes de maio. O primeiro punto é a aprobación se procede da acta da sesión anterior. Pois, dase por aprobada. O punto número 2 é o expediente 321/2025, que é para nomear unha rúa. Ten a palabra a voceira municipal. A proposta é a de nomear como Rúa Castelao pois os tramos que na actualidade están denominados como A e B, tramos de vía que son de sentido único e que van desde a Casa da Cultura por diante do cemiterio ata a rotonda pois que une coa vía que dá acceso ao centro educativo. A proposta pois emana pois do compromiso adquirido pois para desenvolver un programa de actos durante este ano 2025 declarado como Ano Castelao pois para render homenaxe pois a unha figura da altura de Daniel Castelao. Juan. Bueno, en coherencia co aprobado no pleno de xaneiro de conmemorar a figura de Castelao neste ano e tendo en conta que posiblemente a persoa máis representativa de Galiza consideramos aceitado que unha rúa do Concello leve o seu nome. Belén. Pola nosa parte, dicir que non temos ningún problema para que se nome a rúa como Rúa Castelao. Simplemente que eses actos, pois esperemos que se cumplan tamén algunhas cousas que deixamos sobre a mesa desde o Partido Popular cando a poder ver ese libro cando sexa posible que temos de Castelao ben gravados. Tamén sería unha boa oferta para este ano, para os nosos veciños. Bueno, pois, se non hai máis palabras, votos a favor. Apróbase por unanimidade. Punto número 3 é dar conta dos decretos do 144 ao 237 deste ano 2025, que están no expedente. O punto número 4 é dar conta da remisión da información aos órganos externos, o período medio para proveedores, os convenios do 2024, a relación de contratos do 2024, que tamén se atopan no expediente do pleno. E antes de pasar ao turno de rogos e preguntas, se hai algunha moción por vía de urxencia, se non pasamos ao turno de rogos e preguntas, algún rogo? Algunha pregunta? Teño unhas poucas preguntas sobre cousas que se propuxeron aquí no outro mandato e neste, que non sei a solución todavía, non? Algunhas o voso partido incluso as aumentou para salir na prensa. E unha é o paseo, non? O paseo saliste na prensa de que o ibades alargar hasta Narón. Eu xa iso non digo nada. A nosa proposta era solamente viable para este Concello, era aumentalo hasta o Muiño de Perfecto. Poñerlle uns puntos de luz. Pero xa non... A miña pregunta é... Xa non... Isto xa sei que non se vai facer, non? Pero se pensades facer algo co paseo, que está caendo en sí. Bueno, primeiro, non sei se sabes que temos aprobado aquí no Pleno, penso que tamén co teu voto favorable, un proxecto que temos presentado no ITJ, o Convenio de Transición Xusta, que basicamente era unha intervención na zona do paseo. Ese proxecto, que está en fase de redacción, ten que contar coas autorizacións correspondentes, entre elas a disposición da titularidade do suelo. Na memoria que se presentou ao Instituto de Transición Xusta iba a iluminación bastante tenue do paseo. Foi unha das obxeccións que puxo dentro dos informes perceptivos sectoriais a Dirección Xeral de Conservación da Natureza, que por preservación da fauna que hai no entorno prohibían a iluminación do paseo. Está no expediente a resolución da Xunta na que non permiten iluminar o paseo.
Non o permite nin con farolas altas. No, nin altas nin baixas, por unha cuestión de preservación da fauna. Iso é a Dirección Xeral de Conservación da Natureza, está en Rede Natura, polo tanto, unha parte da pregunta xa che contesto, que é o da iluminación. Hai
por outro lado, é que lles dis que poñan que pos como exemplo San Sadurniño e que pidan uns locales cando van a pleno que pidan uns locales para eles. Entón dixen eu, jolín, pois contéstalles que por favor que poñan de exemplo San Sadurniño porque xa vou cansada de decirlle que non temos local. Entonces, cando se vai por fora e se pon como exemplo San Sadurniño, que sexa por algo de verdad, non de mentira. Bueno, eu digo unha cousa con todo estaban ao chascarrillo, non? É dicir, dillo aos alcaldes eses que che dixeron iso, que se son do PP e son conservadores, que mentir é un pecado, polo menos venial. É dicir, as mentiras piadosas como esas son pecados veniales, non se debe mentir, o sea, non se debe andar dicindo que o alcalde de San Sadurniño vai por aí dicindo iso, pero, aínda que fora, sería certo en San Sadurniño, desde que está gobernando este alcalde, desde que está este grupo, pois sustentando o goberno municipal, nunca se lle puxo ningún impedimento a ningún grupo político para utilizar recursos públicos para facer unha charla, tal. Ao revés, que sempre o dicimos, do que pasaba antes de. Antes de, pois non había iso. A nosotros non nos deixaban a Casa Cultura, nin Casa Xuntude que non había, nin nada diso para facer actos. Tiñamos que facer, por recordarche unha cousa, nunha campaña electoral, nunha das últimas campañas electorales antes do cambio de goberno, o espacio electoral que nos deron para facer un mitin era a plaza do Campo da Feira. Claro, no medio da carretera. Así como te digo, non é exageración, é así. Entón, claro, eu penso que nin o portavoz do PSOE, nin o PP, que fai, nin incluso entidades privadas, como, por exemplo, algún concelleiro que o sabe que está aquí, que o solicitan para actos que de tal... Pero nadie che di eso. Tener un local puntual por un día que poder ter ali uns ordenadores en punta. Home, hoxe estamos na era dos ordenadores portátiles. Home, para que temos un local? Estamos... Para reunión non se va a local, sabemos que temos un local calquera, non? Vaise convocar unha xunta de voceiros, en esa xunta de voceiros regularase como se vai utilizar os locales, porque hai 3 grupos, hai 2 locales. Hai un local, entón vamos regular como é, porque se o PP ten dereito a utilizalo, pois o mellor o BNG tamén, e o PSOE tamén, e pois haberá que regular. Pois o mellor o BNG ten o 50%, o PP o 30%, e o PSOE o 20%. O mellor, decir, pero iso é unha proposta. O mellor, o Bloque non ten ninguna porque chega á conclusión os compañeiros do Bloque de que non lles fai falta un local porque teñen ordenadores portátiles. Me parece que todos eles van poñer unha CPU aí con unha pantalla porque está pasada a historia. Unha observación rápida. Tamén hai que acordarse das entidades tamén, que aquí hai bastantes entidades e non todas poden dispoñer de locales e ojalá poidéramos tamén ofrecer eses locales. Manolo, o centro de empresas, que tamén vale para entidades sin ánimo de lucro, se non fora porque tedes un reglamento que non se poden sacar de aí, porque levan aí 7 anos e votarán 20, e non se poden sacar de aí, salvo que renuncie, ou alguna renuncia por parte do Concello, por parte da persona que está aí, podía valer para esas entidades. Bueno, non estamos nun turno de debates, estamos nun turno de rogos e preguntas. Se queres preguntar algo do centro de empresas, preguntas do centro de empresas. Pero non é como estás dicindo ti, os centros de empresas ten un regulamento, é un regulamento aprobado polo Pleno, que, se non recordo mal, tamén foi aprobado por vós. Os regulamentos, como a todos os regulamentos, que non é un dogma de fe, non é como o que dicía San Pablo, é dicir, non é un dogma de fe, un regulamento pódese vir ao Pleno e propoñer votar ás empresas que hai aí. Podes dicir, mira, que se resciende o contrato. É dicir, hai no que propoñer e ven ao Pleno, e nos plenos hai maiorías e minorías, e votase punto. Pero pódese modificar, sin modificar o regulamento, non podes, é dicir, pero hai un regulamento que hai. O que, pa ben ou pa mal, o Pleno decideu aprobar naquele momento. Que penso, se non estou engañado, que pode estar, penso que foi aprobado por unanimidade. Sí, pero que non se pode facer é votar por unanimidade e depois vir dicir ao Pleno que está. Claro, que regulamento vamos a aprobar? Ou a aplicar? O que non hai? Temos que aplicar o regulamento que hai. É dicir, se se quere cambiar, pois que se veña ao Pleno con esa proposta que se cambie. Estou verdade. Seguinte pregunta. Vale. Hai máis preguntas?
eu teño un rogo, porque eu son alcalde, e tamén podo rogar ao pleno da corporación, non? Vedes aquí todos unha bandeira, que é a bandeira de Palestina, pola situación que está vivindo, pola situación que está vivindo o pobo palestino, que o están masacrando. Pois eu fago unha proposta que é que os voceiros e voceiras dos grupos da corporación se xunten e acorden unha resolución ou unha declaración institucional de apoio ao pobo palestino contra o xenocidio que está sufrindo por parte do réxime de Israel. Penso que é unha cuestión xa de humanismo, porque o que está pasando en Palestina, penso que como seres humanos que nos ten que revolver as tripas a todos. Non pode ser que se esteña masacrando a poboación, a nenos, nenas, vellos, vellas, a toda a poboación desta maneira, e o mundo, principalmente o mundo occidental, esteña impasible mirando para outro lado. Polo menos, eu penso que o Concello de San Sadurniño non podemos mirar para outro lado. Sí, é verdade. A verdade é que o que está pasando parece mentira que estemos no siglo XXI e que todas as nacións que non teñan máis que intereses e que pasen de todo isto, porque é increíble que se diga que hai un terrorista aquí e que barran un hospital, que barran, e que non hai unha nación no mundo que se poña de acordo con outra das potencias para que paren todo isto, porque é increíble. Eu cada vez que vexo iso teño que apagar a televisión, porque que culpa teñen os nenos? Que culpa? É que non sei, non teño palabras para explicar o que está pasando aí, ni o entendo na humanidade, que nestes tempos este pasando o que está pasando. É que é increíble, a verdade é que tedes toda a razón do mundo. Non vamos a facer nada, somos un grau de area como a sempre, pero, vamos, non ten nome. Non ten nome, como está eso, vamos, barrendo todo, que non importa nada. E non le paran los pies a este hombre, nadie le para los pies. Pues non lo sé, non sé como se puede hacer, la verdad que non. Bueno,